Boas tardes, benvidos a todos e a todas a final da Copa Galicia na súa versión de Liga Femenina 2 que vaise disputar no pabillón municipal de O Porriño entre Maristas Antón Cortegada de Vilagarcía de Arousa e Maristas Coruña. Os dous equipos xa están realizando os últimos exercicios de quecemento, teñen diante a plantilla que dirixe o adestrador coruñés Fernando Buendía. É un placer para min presentar a miña compañeira, mentres ven tamén o rótulo a plantilla do Maristas Antón Cortegada dirixida por Álvaro Fernández, a miña compañeira en tarefas de narración, Araceli do Barro. Araceli, moi boas tardes. Hola, moi boas tardes, Nano. Con moitas ganas de ver este partido, que é unha final entre dous equipos bastante reforzados da Liga Femenina 2, que o ano pasado o fixeron bastante ben e que queren este ano dar un paisiño máis adiante. Sí, moitos reforzos, moitos cambios de cromos, no, entre os equipos da zona, a unha semana nada máis do comezo da súa liga. O Mariscos Antón Cortegada, que debutará en o Maristas, que xoga fora contra o Mataró. Penso que é unha temporada moi interesante para os dous equipos e polo tanto o partido de hoxe teñen que ter os deberes feitos os equipos, verdade? Esta pretempada ambos los dous equipos xogaron entre eles, venceu o Mariscos Antón Cortegada por 5-8-6-9 nese amistoso previo, pero hoxe é outra historia completamente distinta. Hoxe hai un título en xogo, ademais pasarán a historia como vencedores deste trofeo neste formato deste ano, coincidindo que este ano hai 3 equipos na Liga Femenina Endesa, un equipo en Liga Femenina Challenge, están xogando e a continuación veremos a segunda semifinal da Copa Femenina Absoluta Senior, pero isto tamén é un trofeo importante para eles porque pasarán a historia. Sí. Sí, a estas alturas da tempada, ser campeón da Copa Galicia neste formato, eu penso que é moi atractivo. Ten que ser así porque a cantidade de equipos que temos na élite no básquet feminino este ano en Galicia é importante, como ben dicías, 3 na Liga Feminina. Despois este é o aperitivo, no? da outra semifinal, que a primeira vivimos en Pontevedra, partido adiantado debido ao partido de Eurocup que tiña que xogar o Baxi Ferrol, e adiantou a súa semifinal contra o Brasil, gañando o Baxi Ferrol dun xeito abultado e claro. E hoxe, despois deste partidazo que temos agora, pois xogarán a segunda semifinal os outros dous equipos de Liga Femenina. Bueno, xa están saltando os dous equipos o centro da pista e o pabellón de Porriño, que é unha cidade que apoia un montón o baloncesto, segue enchéndose para esta tarde de venres de baloncesto femenino aquí. Xa temos os quintetos iniciais por parte de Mariscos Antón Cortegada. Van xogar Cristina Loureiro co número 4, co 5 Carolina Bernarde, coa portuguesa, ca 7 Blanca Manivesa, co 11 Iria Losada e co 24 Evelina Jabgowska. Nas filas de Maristas Coruña xogarán co número 4 Nemena Dimitrijevic, co 14 Eugenia Filgueira, con número 27 Raquel Voltana, con número 44 Andrea Pérez, que hoxe xoga na súa casa, a Porriñesa, e por número 82 Ana Jiménez. Todo preparado, primeiro balón ao aire, balón para Maristas Coruña, o ten Andrea Pérez, xa xoga con Nevena Dimitrijevic, esta xogadora xa afincada en España dende hai moitos anos, fixo a súa formación no Club Baloncesto Islas Canarias, unha xogadora con ficha de formación, remonta a liña de fondo Andrea Pérez, e ollo, porque a primeira falta persoal corresponde ao dorsal número 11 a Iria Losada. Primeira falta no equipo que dirixe Fernando Buendía, que dirixe Álvaro Fernández. 2 tiros libres para o equipo de Fernando Buendía para o Maristas Coruña. Un xesto aí de Andrea Pérez que é moi habitual nela, que busque postear de espaldas a canasta intentando sacar ventaxe do seu físico, non? Do seu potente físico. Esa unha primeira declaración de intencións nesta primeira xogada. Moitísimos anos xa xogando no clube coruñés esta xogadora, criada
aquí no clube organizador desta fase final de Porriño Baloncesto Base. Primeiro punto 0-1, balón para Cortegada. Recibe Cristina Loureiro, lanza de 3, non, rebotea Eugenia Filgueira, con dificultades, querían conectar con Nevena, a base Serbia, defendida por Blanca Manivesa. Bonito duelo, imos ver nesa acción. Ana Jiménez, lanza de dúas, non, rebote para a polaca, para Evelina Jabowska. Hai falta na presión de Eugenia Filgueira, unha auténtica veterana. Eugenia Filgueira, tantísimos anos xogando en Liga Femenina 2, tamén no descenso cando xogaron nacional. É unha xogadora auténticamente da casa, sí, deste clube coruñés. A piques dirse o chan, Blanca Manivesa, presionada por Nevena Dimitrijevic. Bernardeco recibe, bloquea a súa compañeira. Ana Jiménez con dificultades no pase, perdón. Contraataque de Maristas Coruña, balón o chan, loita entre dous, o balón corresponde a Cortegada. Equivocouse aí Nevena metendo un pase ao carril central, pero un pase picado un pouquiño retrasado, ese foi o erro. Bonitos duelos imos ver, fundamentalmente a primeira impresión que me leva o dúo de bases, sí, Nevena contra Blanca Manivesa, de 3 Bernardeco, ese tiro que o ano pasado miraches moito en Pontevedra. Sí, Carolina Bernardeco, hai dúas das xogadoras que son baixa no Arsil este ano en Liga Challenge, son Carolina Bernardeco e Lorena Lorenzo, que este ano están nas filas do Maristas de Coruña. Sí, estou de acordo contigo, tamén preséntase un bonito duelo na posición de base en ambos equipos. E tamén no xogo interior, Rebeca Botana ten que unha dura compañeira de baile na polaca en Evelina Jakowska. Interior precisamente para Botana, non, rebotea Jakowska, contraataque transicionado neste caso por Cortegada, a xoga con Loureiro. Balón para Bernardeco, penetra, veo oco, canastón de Carolina Bernardeco. Primeiros 2 puntos para o equipo de Vila García, para o equipo de Álvaro Fernández. De novo Botana, xogando 1 para 1, exterior para a xogadora porriñesa, para Andrea Pérez. Falta persoal que consigue, ollo, que a segunda. Rapidamente Álvaro, adestrador de Mariscos Antón Cortegada, chama a Mina para ingresar no terreo de xogo. Aminata Traoré, xogadora nada en Mali. O 18 de maio do ano 2000, ten 24 anos nestes momentos, nestes intres. 2 tiros libres de novo para Andrea Pérez. Alonso, convertido primeiro, para agora mediante tiros libres. O conxunto de Maristas Coruña empata o partido desta gran final da Liga Femenina 2 da Copa Galicia. 2-3 para Maristas Coruña. Xa sube Blanca Manivesa, xoga con Bernardeco, indica Loureiro que faga un movimento, opta por quedarse na esquina Loureiro, e agora erro de entendemento entre Jakowska e Manivesa, e o balón saiu pola liña de banda. A presión, perdón, Nano, a presión das dúas bases, tanto de Nevenka como de Eugenia, a Cortegada, tanto a Bernardeco, están creando dificultades ao inicio da construción do Iris Díaz, obviamente do colexio galego, ambos os dous. Perdeu o balón Maristas Coruña, nova posibilidade para Mariscos Antón Cortegada de porse por diante nestes primeiros compases do partido. Os equipos tamén chegaron relativamente tarde, no caso de Maristas Coruña, chegou o crecemento con apenas 45 minutos. Mariscos Antón xa levaba máis tempo. Vamos a ver se esta circunstancia non ten consecuencias nesta aposta en movimento, parece que non. Corta a defensa do Cortegada, contraataque rápido do conxunto vilagarcián, non o ve claro Loureiro, opta por xogar con Bernardeco no exterior.
Apida Traoré, interior, defendida por Ana Jiménez. Opta por salir a exterior. Burakowska de 3. No. Rebote para Ana Jiménez. Ataque de nuevo para Maristas Coruña. Está na silla dos trocos. A xogadora de Cortegada, Gara Jorge. Non o ve claro o adestrador. Xa comenzan as rotacións. Tamén estamos en pretempada. Os clubes todavía non disputaron ningún encontro da súa competición ata o próxima semana. De novo de 3. Tampouco. Non ten sorte a xogadora polaca. 2 intentos, 2 erros. Boa acción de Ana de Jiménez penetrando a canasta. Fintou o lanzamento, pero errou o que parecía máis sinxelo. Moi bonitos estos dela, sí. Unha mágoa o que intentaba a xogadora, xa compasado en Unicaja, en Melilla. Un bo fichaxe o que fixo a agrupación deportiva Cortegada. Non só pensa Jakobska, era de 2, estaba pisando. Pon por diante o conxunto da Ría de Arousa de Vila García. Ana Jiménez ve fantásticamente o corte de Nevena Dimitrijevic. De 2 puntos para Maristas Coruña, 4-5. Fantástico pase. Sí, aproveitando esa porta atrás, ese movimento sen balón moi bo de Nevenka e ben visto pola súa compañeira. Xoga agora Blanca Manivesa, lle devolveu a xogada despois dese corte que fixera a xogadora serbia. 6-5 para Mariscos Antón Cortegada e falta na axuda. É falta directamente de Blanca Manivesa, non considero que fora na axuda. É a primeira falta persoal da xogadora ferrolana, con pasado tamén en Rosalía de Castro, en Santiago. Entra na pista Teresa Cabello. Nas filas de Mariscos Antón Cortegada tamén houbo trocos. Nas filas de Maristas Coruña entrou co número 13 Lorena Lorenzo, entrou tamén con número 8 Carla Naya. Primeiros trocos nos dos conxuntos. Andrea Pérez opta a xogar fora con Ana Jiménez. Curta quería asistir a Lorena Lorenzo, pero se lle escapou das mans. Sí, o pase foi bo, pero non foi quen de amarralo. Penso que Maristas Coruña ten o partido moi... os dous equipos, pero dame a sensación de moi preparado. Triple que intentaba agora esa boa acción de xogo. Rebote ofensivo para a recén entrada Gara Jorge, 2 puntos. E nos falabas do planteamento do partido. Sí, porque anteriormente, mentras estaba Minata no campo, intentaron facer un 2 contra 1 dende o contrario. Teñan diferentes estrategias, aspectos tácticos defensivos para intentar paliar ese avance, non, de Cortegada, pero ainda así non están tendo acerto que penso que deberían ter en ataque para que houvese unha liseira diferencia, e sen embargo vai 3 arriba Cortegada. Está Cortegada adaptándose un pouquiño máis a esa defensa, pouquiño a pouco, que non impoñendo Maristas, eu penso que o ritmo que lle interesaba. 8-5, vence por agora o conxunto de Vila García. Interior, Ana Jiménez fintou moi ben, finaliza coa man esquerda, 2 puntos, 8-7 para Mariscos Antón Cortegada. Fantástica xogada de Ana Jiménez, tamén se ve a súa experiencia, xa ten 4 ou 5 tempadas en Liga 2. Para arriba conseguiu levantar Gara Jorge, pero non atinou. De 3, Andrea Pérez, non, rebote para Nevena, 2 puntos tras o rebote ofensivo de Nevena Dimitrijevic. 8-9, tempo morto que solicita o adestrador do Mariscos Antón Cortegada con 8-9.
estamos de volta no pabillón municipal de Porriño. Están observando o partido final da fase en Liga Femenina 2 entre Mariscos Antón Cortegada e Maristas Coruña. Vence polo de agora o conxunto do norte, o conxunto coruñés. Entrou nas filas de Mariscos Antón Cortegada tamén Marta San Martín, a xogadora de Marín. Para o conxunto Vila García, Bernardeco sae do bloqueo. San Martín precisamente para Bernardeco de novo. Tamén a buscaba sair Loureiro para lanzar de 3. Esta vez sí, non, rebote longo que o capturou Gara Jorge. Balón de novo para Bernardeco, presionada en defensa por Carlota Velasco, que tamén entrou na pista nas filas de Coruña. Rebote poderoso de Raquel Botana. Pase longo de béisbol para a súa compañeira, pero era non moi atinado neste caso. Era unha boa opción. Sí, pide disculpas, pero queren correr o viron claro. Bueno, son erros normais. Cristina Loureiro, da que falábamos tamén, é a súa segunda etapa no Mariscos Antón Cortegada. Estaba firmada por Embutidos Pajaril Benvibre para xogar a Liga Femenina Challenge despois da súa experiencia o ano pasado en Italia. Finalmente a xogadora Nada Ourense, pois ante a renuncia do equipo de Benvibre a xogar a cualquier tipo de competición federativa, optou e tivo oco na que foi a súa casa durante 6-7 anos facilmente. Xogadora moi interesante que aporta e suma en moitas facetas do xogo. Que buen pase de Carolina. Fantástico, acción de continuación, canastra de Teresa Cabello, xogadora nada en Vigo, da canteira do Celta. 19 para Cortegada. Ana Jiménez, a Raquel Botana, pero tan baixo non é bom o pase para esta xogadora tan alta. Fantástica a finalización do contraataque, que magua, porque a asistencia de Bernardeco foi moi boa. Agora de Carlota Velasco na outro lado, pola esquerda tampouco, reboteou Raquel Botana e 2 puntos para a xogadora do conxunto coruñés, formada no Santo Domingo, no entorno da cidade da Coruña. Mais trocos entra Jakobska. Dá má sensación de que este balón novo pode rebotar un pouquiño de máis. Neses erros debaixo do aro, non? Que parece que non son habituais. Outro día falaba con varios adestradores ali en Pontevedra e dicían que quizáis sí, non? Que o tato era un pelín diferente, que había xogadores que se adaptaban un pouquiño mellor, outros que tardaban un pouquiño máis. E agora estes erros así debaixo do aro, non? Que son canastas que realmente estas xogadoras non soen fallar. Dame a sensación de que poda ser... Eu non toquei todavía ese balón novo. Eu xa o toquei, é bastante diferente. Sí, pero que é como unha sensación de balón de minibásquet ou de menos peso ou de... Sí, incluso o peso tamén é algo diferente, pero o tacto a min seméllame moi distinto. Dicían varios adestradores que había xogadoras que se adaptaban un pouquiño mellor porque dependía da marca, pero incluso no peso, bueno. Veremos este ano as estadísticas o que din, se hai máis anotación, se hai menos. Dende logo, triple, agora mesmo, triplón de Marina Feijó, de outra xogadora auténticamente veterana deste conxunto coruñés. Vaya canastón da xogadora, comete agora a súa primeira falta persoal. Xogadora que pasou por unha lesión grave no seu momento, creo que foi un ligamento cruzado, lle costou voltar, e sobre todo agora cando xa entras esa dinámica de traballar e xogar o baloncesto. Cando hai unha canastra fantástica de Marta San Martín, pon o 12-14, pois falábamos de Marina Feijó, bueno, xa ten 33 anos, xogadora do 91, igual que Andrea Pérez, pero aí a temos todavía xogando e disfrutando do seu deporte. Dende el 11, bo tiro de Lorena. Canastra de Lorena Lorenzo. Establece os 4 puntos de distancia. Non se corta nada. Evelina Jakobska
de 3, 15-16. Llegó está moito lanzar a Jakowska. 10 segundos. Rouba Manivesa, 2 puntos, 17-16. Vai finalizar o primeiro cuarto con final, co sonido, co son da chirra para indicar que se rematou o primeiro parcial en o Porriño na fase final da Liga Femenina 2, victoria provisional de Cortegada por 17-16. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo de jugar, terra que te dá tempo de lecer, está ya pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. De volta xa dende o Porriño, estamos disfrutando desta gran final, da Liga Femenina 2 entre Mariscos Antón Cortegada e Maristas Coruña. 17-16 vence provisionalmente o conxunto dirixido por o catalán Álvaro Fernández. Balón para Raquel Botana, xoga xa con Eugenia Filgueira, sae do bloqueo, Marina Feijó bloquea a Raquel Botana, non o ve claro, balón que chega a Sonia Abra, que tamén entrou na pista nos momentos finais do primeiro cuarto. Andrea Pérez revoltouse, reviravolta e canastón de Andrea Pérez. Xa está en 5 puntos nestes momentos a xogadora nada aquí en Porriño. Rouba ela mesma o balón, a sube e marca a xogada con Sonia Abra. Recibe Andrea Pérez, defendida por Brakowska. Rotación exterior, circulación nas filas de Coruña. Entramos nos últimos segundos da posesión. Con dificultades, Sonia Abra de 3, non, rebote que cae o chan, incluso bota. O había capturado Irene San Martín. A piques de facer pasos, se falta persoal. Valente estivo aí. Brava cara Jorge nesa penetración a canastra. Falta persoal de Andrea Pérez, é a primeira falta persoal. Simplemente a única xogadora con dificultades é Iria Losada, que cometera 2 no primeiro cuarto. 2 tiros libres para Gara Jorge. A xogadora canaria convierte o primeiro. Imos ver que sucede co segundo dos lanzamentos. Pouquiño a pouco vai entrando o público aquí no pista municipal do Porriño, no pabillón municipal, na pista 1, a pista 2 está ao lado, podes entrar dende unha a outra, pero hoxe estamos na grande, na que xoga, por exemplo, o conxunto de balonmán feminino que xoga na primeira división, e o fai realmente de maneira fantástica. Balón para Blanca Manivesa, pide bloqueos, 2 arriba, sai a recibir tras o segundo bloqueo Brakowska, pero no bote houbo falta sobre Blanca Manivesa. Esa acción están a repetir bastante, ese doble, 2 pivots arriba. Sí, antes o falábamos, non? Encántalle a Jakowska recibir aí fora e tirar de 3. Xa leva varios triples. Maristas declaración de intencións, como reciba Minata no poste baixo, enseguida pechan 2 contra 1, incluso 3 contra 1 en canto bota o balón a chan.
hai certas cousas que teñen moi claras que non poden pasar e non están deixando que collan esa ventaxa, non? Esa ventaxe Cortegada. E agora máis Mariscos Antón Cortegada está con este doble pivot, dúas xogadoras grandes. Máis problemas os tería Andrea Pérez, que é un pouco máis pequeniña co seu par, menos problemas para Raquel Botana, pero dende logo xogar con estas dúas torres complicalle a vida a calquera. Rebote para Raquel Botana. Forzou a loita Jakobska, perdón. Trocos nas filas de Maristas Coruña. Voltan Ana Jiménez e volta tamén Nevena Dimitrijevic. Unha Nevena que a lembramos porque, entre outras cousas, hai 2 anos foi unha membro dese ascenso de Baxi Ferrol a mesma categoría, e mira o ben que podemos celebrar hoxe que o Baxi vai xogar na fase final da Eurocup cando hai o triple de Blanca Manivesa. Mais 4 lle dá a volta o conxunto arousano. Con problemas Andrea Pérez, lanza de 3, saírse, rebote para Jakobska, contraataca agora de Mariscos Antón Cortegada. Bo pase, Aminata Traore de 2, non, pelexoa polo rebote Gara Jorge, non o capturou. Bo pase de Nevena, asistencia. Que ben corrido por parte de Coruña. Canastra de Ana Jiménez. Pon o punto número 20 xa no electrónico. Traoré con San Martín. Bloquea Traoré, penetra San Martín, saca para fora para Jakobska. Outra vez está lanzando de 3. Facilitaronnos antes a estadística oficial, pero casi que imos esperar o descanso para ver cantos lanzamentos leva Jakobska, porque non para de lanzar a canasta. Hai trocos, precisamente a polaca retírase tamén nas filas de Coruña Raquel Botana. Aparte está xogando unha partida de xadrez, quitando os 2 pivots ao mesmo tempo, os 2 adestradores. Para darlle descanso a Raquel Botana, fantásticos minutos, Porque tiña ose baila con... Hoy se baila con unha fea. Coa máis fea do baile, porque xogar contra esa par de pivotes é moi complicado. Vaya canastra, 2+1 que conseguiu sacar Nevena Dimitrijevic. Hai empate a 22, colocaron mal a canastra agora no marcador. E iso lle están dando a volta. 22-22 no marcador oficial do pabellón. Nevena errou o lanzamento libre, pensaba polo rebote Loureiro, foise pola liña de fondo e vai entrar por primeira vez no partido a junior, xogadora menor de 18 anos, Alba Mateos, nas filas do Maristas Coruña, demostrando tamén que a canteira coruñesa ten bons elementos e bo futuro. Balón para Cortegada, Bernardeco, ordea a xogada, Lidia Manivesa que váyase a dereita, chocou con Dimitrijevic. Moi agresiva Nevena, cústame moito porque están freando ese arranque de xogo posicional de Cortegada solamente entre as dúas máis pequenas de Maristas na defensa das xogadoras exteriores. Bernardeco, defendida por Andrea Pérez, sinal de identidade sempre, actividade de brazos de Andrea Pérez, finta Loureiro, opta polo aro pasado, balón o chan, a loita polo rebote, corresponde agora a frecha a Maristas Coruña. Táboas nestes momentos no Municipal de Porriño. Está sendo un partido interesante, dinámico, divertido. Sí. Con xogadas con intensidade, como esta anterior defensa de Nevena Dimitrijevic. Agora defendida por Bernardeco, man a man con Andrea Pérez. De novo, por outro lado, agora con Ana Jiménez man a man. Bloquea era Lorena que bloqueaba, pero acción individual de Ana Jiménez. 2 puntos para a xogadora con pasado en Melilla, en Unicaja, Nova este ano en Maristas Coruñas.
Balón por la línea de bandas, pedía cambio Iria Losada, entra na pista agora, restarán 9 segundos no reloxo de posesión. Boa defensa por parte de Ana Jiménez de Maristas aí contra Cris Loureiro, porque aí tiña ventaxe e adiantouse moi ben. Están presionando fantástico Maristas, fantástico este robo. Robou Ana Jiménez, asistiu a Nevena Dimitrijevic, non o mirou claro na primeira instancia, pero a lo menos conseguiu sacar unha falta persoal de Carolina Bernardeco, a ex de Arsil. Mudou 20 km ao norte esta xogadora portuguesa. Recibe Andrea Pérez con Alba Mateos. Pinta, quedou curto ese lanzamento, rebote para cara Jorge, indica que pisou a liña lateral na subida do balón. Escoitábamos a Fernando Buendía dende a nosa posición, indicarlle as súas pupilas algún tipo de feito. Ataque xa para o equipo de Buendía, precisamente. Lorena Lorenzo xoga con Nevena Dimitrijevic, lado esquerdo do ataque, balón para Lorenzo de novo, xoga un contra un, Valente, ata Boleiro, 2 puntos máis para Maristas Coruña. Abre de novo unha pequena brecha de 4 puntos, ningún equipo superou nestes momentos os 4 de distancia. De 3 Bernardeco, non rebotea para Lorena Lorenzo, que xa xoga con Ana Jiménez. Está sendo un partido un pouco a rachas, non? Parece que nun momento o Cortegada tivo unha boa xeira, agora é o Maristas Coruña o que está agora enchufado. Sí, porque non dan encadenado ningún dos dous equipos varias accións positivas, non? Encadenan 2, 3, pero de repente perden un balón. Está sucedendo en ambos os dous bandos. Agora houve falta persoal clarísima sobre Carolina Bernardeco. E imos disfrutar dun pequeno tempo morto e a segunda falta persoal de Andrea Pérez con a Mariscos Antón Cortegada 22, Maristas Coruña 26. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, es algo que che pide volverte a topar. Dous tiros libres para Carolina Bernardeco nesta volta polo tempo morto solicitado por Fernando Buendía. 2-2, 2-6 para o Maristas Coruña. Dentro primeiro de Bernardeco. E vai o co segundo. E tras los botes, 2 tiros libres convertidos por Carolina Bernardeco, 24-26. Balón para Maristas Coruña. Xa sube Andrea Pérez con Dimitrijevic. Mateos a Junior na dereita do ataque do Coruña. A pedida de agora dentro, tras o corte, Andrea Alonso. E falta persoal da xogadora co dorsal número 18 de Valentina Usai, que tamén entrou na pista recentemente. Xogadora nada en Italia, xogadora italiana. Moitas nacionalidades ten este ano o Mariscos Antón Cortegada. ¡Uf, qué pasazo! Auténtico luxo o de Andrea Pérez.
Que calidade que ten esta xogadora. E agora que ven, Cris. Como remontou tamén Cortegada agora esa contraataque, pero vaya pase que fixo Andrea Pérez. Isto é baloncesto de moitos quilates. Fantástica agora a continuación de Lorena Lorenzo. O viu moi ben Nevena Dimitrijevic. Como nos estamos divertindo, porque hai moitísimo talento no parquet porriñés. Ese choque de Andrea Pérez, ollo que é a terceira falta persoal cando xa tiña o buen día pedido o troco de Andrea Pérez. Vais tamén Nevena Dimitrijevic, volven a pista Carlota Velasco, Carla Naya, un triple cambio finalmente a xogadora junior Baise, Alba Mateos, 2 minutos da xoven xogadora, volta a pista tamén Raquel Botana. Houbo cambios tamén no Cortegada, a mitad das xogadoras foron trocadas nesta pausa para os tiros libres de Carolina Bernardeco, que sigue coa súa boa xeira de lanzamentos dende os 4.60. Carolina moi fiable no tiro libre, nese tiro de 4 ou 5 metros en suspensión tamén é bastante fiable. Basta que o diga para que erre o tiro libre. O certo é que o ano pasado a miraches moito nos partidos do Arsil. Boa tempada do Arsil a un partido dun ascenso, nesa tan emotiva fase final xa sen Maite Méndez. Foi unha gran fase de ascenso de Arsil, que veremos se algún destes dous equipos este ano pode emular tamén, chegar polo menos ata a Final 8, ¿no? A final a 8 da Liga Femenina 2. Primeira falta persoal de Carlota Velasco, e como tiña bonus o conxunto coruñés, 2 tiros libres, neste caso para Blanca Manivesa, a ferrolana. Erra o primeiro, tuvo 4 anos en Liga 2, xa Blanca Manivesa sumando anos entre Ulla Oil, Rosalía, as ordes de Chiqui Barros, e algúns anos máis tamén nas filas xa de Mariscos Antón Cortegada. Balón para Maristas Coruña. Carlota Velasco, a asturiana, xoga con Raquel Botana, non, rebotea Loureiro, a sube xa Blanca Manivesa. Entramos nos derradeiros 3 minutos do segundo cuarto. Bernardeco, interior contra Traoré, se lle vai. Parece como que Traoré está curta todavía de pretempada, probablemente. Sí, por agora o baile o está levando Raquel Botana sen ninguna dúbida nese emparellamento. A piques de roubar Manivesa, moi lista, porque lle deixou que caer o balón sobre o corpo da xogadora que estaba pisando a liña, entón conseguiu recuperar o conxunto Vila García. Atensa Blanca Manivesa, defendida por Nevena Dimitrijevic. Recibe Bernardeco. Moita actividade de brazos na defensa coruñesa. Manivesa de novo, espera que saian dos bloqueos. Traoré, 1 contra 1 no interior. Traoré con dificultades para Raquel Botana, pero nesta vez estivo atinada a xogadora de Mali e consigue palo menos sacar 2 tiros libres. Sí, pero é a primeira acción que saca algo positivo en todo o encontro. Está agora mesmo Maristas Coruña cargándose un poquinho de faltas. Ten 3 Andrea Pérez, 2 ten Eugenia Filgueira, 2 ten tamén Raquel Botana, sobre todo no interior, non? Mais o problema, as tres de Andrea Pérez, xogadora que xoga de 4, de 3, e de Raquel Botana que é a 5 máis natural que pode ter. Non está xogando ningún minuto a Laika Knapp, que é a xogadora estadounidense procedente de varias universidades, xogou en varias universidades en Estados Unidos, pero está de curto, de certo, pero no derradeiro posto do banco ten toda a pinta de que non vai xogar hoxe. Ten pinta que non. Baixa significativa, non? Desta xogadora estadounidense, primeiro ano en overseas tamén para ela, alén dos mares que dicen os americanos cando a xogadora salta a xogar en Europa procedente da WNCAA.
Carlota Velasco penetra a punques de perder, 2 segundos no reloxo de posesión, finalmente Traoré faise co balón, ataque para Cortegada, Loureiro con Traoré, finta, lanza de 2, estaba pisando, rebote Dimitrijevic, sen problemas, a sube rápido, non o ve claro, finalmente Botana bloqueaba, un contra un de Dimitrijevic, canastón, outro máis da xogadora serbia. Esta está sen dúbida algunha das xogadoras con máis talento hoxe na pista. Sen dúbida, está lendo fantásticamente ben o partido. Ataque xa para a Cortegada. Blanca Manivesa penetra, e que é algo moi curioso porque dá a sensación de que hai un pique entre estas dúas xogadoras. Cando unha o fai ben nun aro, chega a outra e fai no ben no outro. Táboas, 32-32, vaya acción de xogo de Manivesa que nos explicabas visualmente o feito, sí, non? porque agachou o balón, que ben Lorena, agachou o balón, non? Un xeito o que diste, parece que están picadas entre elas e que se o fasti mellor eu vou intentar. Que ben, Cris. Fantástica asistencia de Cristina Loureiro para Aminata Traoré, que se está entonando tamén ela no partido, está empezando a topar esas boas situacións para recibir, para que a miren, porque isto foi unha acción de xogo moi interesante con unha continuación. Entón estamos vendo que a propia xogadora necesitaba crecer un pouquiño. Ese é o motivo do rápido tempo de Fer Buendía. Eu penso que ten claro cales son as fortalezas de Cortegada, e iso está traballado. Entón, o que dicíamos, non? Ao principio do partido foi unha declaración de intencións. Cada vez que a Minata recibía no poste baixo, que algunha das xogadoras grandes recibía no poste baixo, enseguida pechábanse en 2 contra 1 unha xogadora do lado contrario, é dicir, non deixaron xogar prácticamente en 2 cuartos esas superioridades que ten Cortegada. Agora Cortegada está conseguindo facer chegar o balón aí abaixo e está a crear algún problema, e por eso tamén volteou un pouquiño marcador, non? Eses 2 puntos de diferencia por parte de Cortegada. Sí que é certo que, como comentábamos antes, é un partido que vai un pouco a xeiras dos dous equipos, non? De que vai, primeiro un pega un arreón, logo pega outro, están dándose golpes un contra outro, bueno, pues a verdade é que está sendo un partido moi vistoso, moi disfrutón, o que estamos vendo hoxe nesta final da Liga Feminina 2 Copa Galicia. Vai ser a número 37 xa en senior, en baloncesto senior, dende aquela primeira que acadara o Círculo Mercantil de Vigo. E agora xa balón para Nevena Dimitrijevic, defendida por Bernardeco. Están os 2 equipos en bonus, calqueira acción será de falta persoal, serán tiros libres. Recolle Botana con Lorena para Sonia Bra de 3, curto, reboteou Gara Jorge. Pode haber 2 posesións todavía. Bernardeco con dificultades, defendida por Carlota Velasco, man a man con Gara Jorge, sai do bloqueo. Gara Jorge penetra, boa defensa de Dimitrijevic, agota o tempo, 5, Gara Jorge conecta fantásticamente contra Oré, 2 puntos para Cortegada, se pon de 4, 9 segundos para o final. Dimitrijevic, ollo bloqueo de Botana, 2 contra 1, recibe Botana finalmente, está só Velasco, non a mirou, estaba Velasco pedíndolle o balón para recepcionar e montar o lanzamento, pero, a lo menos, conseguiu sacar 2 tiros libres, porque foi sinalizada unha falta persoal a Cortegada, primeira de Gara Jorge. 2 tiros libres para Raquel Botana. Non convirto o primeiro, tan só quedan 9 décimas no reloxo de partido. Un suspiro, nada máis, para chegar ao descanso. Segundo lanzamento, tampouco, rebotea Jakobska. Finalmente sona o chifre do partido. Descanso aquí en O Porriño. Bo primeiro tempo, Araceli.
moi bo primer tempo, agora ao final Mariscos Antón Cortegada, o que decíamos, conseguiu enlazar varios pases e varias finalizacións con a Minata, eu penso que ela tamén precisaba, non, meter algunha canasta e sentirse un pouco máis partícipe do encontro. Penso que ahora asustarán as xogadoras de Maristas, encántame a base Nevena Dimitrievich, penso que leva completamente o ritmo do encontro. Si é certo que Cortegada ten hai un xogo interior un pouquiño máis potente e Maristas non se pode relaxar. Pois en menos de 10 minutos voltaremos. Lembren, Cortegada 36, Coruña 32. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo de jugar, terra que te dá tempo de lecer, está a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, always you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. A canteira non para. Agora non para. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo de jugar, terra que te dá tempo de lecer, está a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, always you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada.
A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da acordar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da acordar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Vamos a ver isto. Estamos de volta xa na resolución do que vai ser a primeira final das Copas Galicia Femeninas. Este non vai haber dúas, esta é a de Liga Femenina 2 entre Mariscos Antón Cortegada e Maristas Coruña. Victoria provisional de 36-32. Unha ollada rápida ás estadísticas. Araceli, que nos din? Igualados en pérdidas, igualados en rebotes, tampouco hai moita diferencia aí. Bueno, un pouco o que reflexa o marcador. Tío, diseches moi claro, é certo, está sendo partido de moitos bandazos, non? De ratos, ou os últimos 3-4 minutos foron de Cortegada, pero anteriormente foron outros 3-4 de Maristas. Bueno, sí que é certo que hai que ver como poden afectar o tema das faltas de Maristas, non é que estean excesivamente cargados, pero sí as xogadoras interiores un pouquiño, entón a ver como aguantan, non? Agora este inicio de terceiro cuarto. Balón para en movimento o Mariscos Antón Cortegada xa o ten Carolina Bernardeco, defendida con Dimitrijevic. Xoga con o balón volta para Bernardeco. Xogaba con Usai. Fantástico pase de Carolina. Asistencia fantástica de Bernardeco para Cristina Loureiro. 2 puntos para a Ourensana. Están a miñas costas os pais de Loureiro, precisamente, xa falamos con eles nos descansos.
foi Andrea Pérez a que tivo dificultades agora na entrada a canastra. Consigue roubar o Maristas Coruña. A sube Ana Jiménez. Ten a Nevena a dereita. Opta para xogar con ela finalmente. De novo para Ana Jiménez, dándolle moito ritmo ao ataque de Maristas Coruña. Fintou de varias maneiras, varias tandas, pero polo menos tivo o premio da falta persoal sacada a Carolina Bernardeco. É a segunda da xogadora portuguesa. Porá o balón en movimento Nevena Dimitrijevic. Ou hai unha xogada de Eugenia Jiménez de recurtar a súa compañeira, rodearla. Lorena Lorenzo con dificultades, outra falta persoal agora da xogadora número 15 de Traoré. E a segunda, pois son dúas as faltas de equipo de Mariscos Antón Cortegada neste comezo da segunda metade. Detrás das canastras atópanse os dous equipos. Eugenia Filgueira, 2 puntos. Curioso, repetiron a mesma xogada que o saque de fondo anterior. Esta vez conseguiron o éxito. Aí non andivo moi concentrado o Cortegada en defensa. Bernardeco con dificultades ante a boa defensa de Dimitrijevic. Bloqueaba a Loureiro. Bernardeco de 3, non. Rebote longo. Contraataque agora de Maristas Coruña. Con complicacións, estaba sola Ana Jiménez. Andrea Pérez de 3, non tocou o aro, non estivo acertada a xogadora nada aquí no Porriño. Xogadora con moitas presenzas en equipos do Maristas Coruña, moi afincada. Triple de Gala Jorge. 41-34, máis 7 xa para Cortegada, máxima distancia no partido. Ana Jiménez. Sae Eugenia Filgueira, equipo moi baixiño agora o de Coruña, pero a xogadora máis grande, Lorena Lorenzo, intentou 1 de 2, reboteou Jiménez, curta agora Andrea Pérez, circulación rápida, agora Pérez de 3 de novo, non. Desacertos nas filas de Maristas Coruña. Sin embargo, o seu adestrador aplaude a xogada, o esforzo e a concentración están metidas no partido. Sí, e quere que siga tirando. Que é moi importante que unha das túas xogadoras que con máis peso en ataque que vaya collendo confianza e que sinta que dende o seu adestrador pois non ten problema, non, a hora de socarse un tiro aínda despois de errar o anterior. Loureiro de 3, curto, pide falta persoal que lle tocaron, indica falta ou tapón, pero que non fora ela a última xogadora en tocar o lanzamento. Lle puntearon ben, entendemos, pola acción indicada polos colexiados. Lembren Cristian Martín e Iris Díaz. De 3, Nevena. Triple de Nevena Dimitrijevic. Pon o punto número 37 para Maristas Coruña, que quere seguir dándolle pulo o marcador. Bernardeco bloquea a Traoré, sae. Finalmente Bernardeco a que lanza. Balón o Chan. O captura Bernardeco, xoga contra Traoré, 14 segundos na posesión, bo pase de Gala Jorge para Loureiro, non se atreveu a primeira e finalmente a segunda conseguiu sacar unha falta persoal de Maristas Coruña. Tivo unha opción boa no primeiro ao recibir. Sí, eu xa estaba mirando os cambios de Manivesa e de Marta. San Martín, rock duro. Quere Álvaro, quere apretar un pouquiño nesas liñas, non? Que foi que é importante para frear a circulación de balón. Xa mirou que Carolina Bernardeco estaba un pouquiño cansa e rapidamente sacou a Blanca e a Marta para, eu penso que para apretar a subida de balón de Maristas. Bernardeco na primeira metade xogou 15 minutos 44 segundos, segunda estadística oficial, agora está guía dende o intervalo.
Dous tiros libres que erra Loureiro, é moi raro que o erre, e mira, logo donde prácticamente a mesma posición, 2 puntos para a xogadora ourensa, 43-37. Vence o conxunto de Vila García, o balón de Lorena Lorenzo marchouse pola liña de fondo, vaise o banco tamén a descansar Lorena Lorenzo, non lle dixo nada negativo o seu adestrador no movimento do troco. Era un bo pase, unha boa idea, sobre todo, porque ese corte era bo, pero non houbo sincronización entre as dúas xogadoras. Balón para Cortegada, o ten Marta San Martín, a pedir a Traoré, agora a volve a pedir, intenta anticiparse Botana, chega tarde e lle indica pasos a Aminata Traoré, o colexiado do partido, Cristian Abalo. A sube Eugenia Filgueira, marca xogada, sai a recibir Ana Jiménez, corta Filgueira, a miran, quedou curta, pero é unha boa xogada de inicio moi rápida, Sí. porque o primeiro corte xa lle deron. Sí. É que tiña ventaxe, ese balón hai que metelo aí. De 3 Loureiro, non, rebote longo, conseguiu salvar Eugenia Filgueira, levando que o balón chocara en Aminata Traoré. Estivo atenta, estivo lista a xogadora coruñesa, que xa a sube na mesma, xogando de unha posición curiosa, porque é unha escolta a veces de 3 incluso, pero ose tamén polas necesidades, xogando de un... Ai, moi ben, Ana Jiménez, lástima. Que mágoa, porque a acción foi de moito coraxe, moi ben xogada, moito talento nese pivotaxe. Len moi ben as situacións, a táctica individual das xogadoras é fantástica. Esa lectura de presión, ventaxe de altura, de físico, de cara, de non... A toma de decisións das xogadoras se nota que isto non é nin categorías inferiores, nin... Xa é un nivelazo, xa é un nivelazo de básquet o que estamos a mirar aquí en Porriño. O ben que o pasamos no mes de xuño narrando o Campeonato de España infantil en Pontevedra, na túa cidade, Araceli. Eu o lembrarei por moitos anos porque foi unha das experiencias máis divertidas. É divertidísimo as categorías inferiores, ademais ese descaro, non? Que sí, que foi un campeonato fantástico que gañou Estudiantes, non? Na final contra Valencia. Pode ser. Penso que Valencia tiña a priori unha plantilla moi boa, pero a verdade é que Estudiantes defendían con que se lles perdía a vida. Sí, moi divertido. Sempre todos estes campeonatos cando son moi vistosos, non? Porque son rápidos, non pensan, non? Como que é divertido. E temos a sorte de que a Federación Galega pide moitas veces a organización destes campeonatos, especialmente na idade infantil, non? Que é un pouco onde está ese talento de esparpaxo que ti dis, e o disfrutamos moitísimo, esos ampetanzos, canastón agora de Eugenia Filgueira, foi o chan, non se fixo dano, importante, todo ben, e noraboa Eugenia porque menudo canastón. Pois o que falábamos, que Blanca 4 faltas, vai para o banco. Exactamente, a cuarta, leva 11 puntos, é a máxima anotadora de Marisques Antón Cortegada, pero agora ten que ir ao banco. 2 contra 1 da defensa de Maristas Coruña na subida do balón de Cortegada. Aproveita Traoré agora, estivo tímida para levantar ese balón, pero conseguiu ao menos eses 2 tiros libres. Ben visto por parte de Cris Loureiro ese corte, con ventaxe cara ao aro de Aminata, e ese balón sempre hai que metelo. Erra o primeiro. Estivo moi ben leída esa saída de 2 contra 1 aquí no campo propio, logo recibiu Loureiro e deu un bo pase a Traoré, que convirte 1-2-2 lanzamentos libres. 4-4, 4-1, vence Mariscos Antón Cortegada, ten Maristas Coruñas a Andrea Pérez, man a man con Eugenia Filgueira, balón para Marina Feijó, finta de un lado, finta de outro, ben defendida por Marta San Martín,
Balón que recibe Ana Jiménez de novo, escótase o tempo, 3 segundos, 2, lanza da María, moi forzada, sonou agora o chifre, balón para Bernardeco, invirte a outro lado, recibe Marta San Martín, diante de Andrea Pérez, Loureiro, non se atreve a lanzar esta vez, Bernardeco, parece que volta a empezar a xogada, poñer un poquinho de calma, bloquea Loureiro, para Gala Jorge, 2+1 de Gala Jorge, fantástico, primeiro paso, segundo paso moi marcado, Lateral, aí esquivando a defensa moi ben. moi boa táctica individual esta Fantástica. Fantástica. Por eso dicía, porque sí que ás veces en estas alturas de tempada ves que a lo mellor hai algunha falta de ideas a hora de tomar decisións, pero se non, ou se pode haber unha falta de acerto ou algunha perda de balón, lóxica, pero sí que é certo que o que a toma de decisións en canto a lectura de xogo está sendo moi correcta por parte dos dous equipos. Un tiro libre para Gala Jorge. Respira, bota, lanza e convirte. 4-7, 4-1+6 para Mariscos Antón Cortegada, que domina esta final da fase de Liga Femenina 2. Primeira das dúas Copas Galiza desta tempada. A de Liga Femenina 2, Ana Jiménez, a malagueña, conseguía penetrar a canasta, a piques de convertir o lanzamento. Falta persoal de Mariscas Antón Cortegada, disculpen. Falta de Evelina Jakobska, que voltou hai uns instantes tamén a pista. Non xogaran neste terceiro parcial. Convertiu un agora a piques de facer falta a Marina Feijó delante das nosas, onde estamos nos situados, pero nos parecía clara. E agora sí, despois falta de Raquel Botana. Ten razón agora Marina Feijó, estaballe dicindo a Iris, a árbitro, que foran dobles, que collera o balón controlado, Gala Jorge o botou e volver coller para sair, non o viu, porque senón seguro que o penalizarían. De 3 Gala Jorge, cando saiu voando ese balón, veíase que moita parábola e que voaba moi ben. Triple de Gala Jorge, más 8 para Cortegada, máxima distancia do partido para o conxunto de Vilagarcía. Intenta o Jiménez, longo e parón para Maristas Coruña. Deixenos sair Eugenia Filgueira. Están anticipándose moi ben a defensa de Cortegada porque están facendo cambios nos todos os bloqueos, non lles importa esa diferencia de estatura que poda haber entre unha interior e outra exterior, e iso está ralentizando o ataque de Maristas, non está tendo tan claro as ideas para poder atacar. Raquel Botana, de novo, man a man con Filgueira de 3, tampouco, rebote para Gala Jorge, sae rápido o contraataque, chega ao lado dereito con Marta San Martín, cambia de lado, a pedía a Iria Losada, que tamén voltou á pista despois desas dúas faltas personais iniciais, e canasta precisamente de Iria Losada, asistida no rebote de Evelina Jakobska. Estaba agora mesmo Cortegada na máxima distancia do partido, Araceli. Sí, correcto. Gustoume agora a decisión de Marta San Martín, tiña tiro, pero sabe que Gala Jorge agora mesmo está de dulce e quisolle dar o balón a ela para que xogase este balón e ao final, bueno, están tomando moi boas decisións. Este +10 de Cortegada debido a ese pasiño adiante en agresividade en defensa e a moito máis acerto en ataque, non? As ideas moito máis claras, tamén falta nevenca por parte de Mariscas, máxima anotadora, nótase que están un poquinho máis cansas, bueno, de feito o tempo morto de Fer Buendía foi rápido para que non se lle escape o partido. Sí, porque con un +10 agora mesmo campeonando no marcador, o Cortegada empieza a coller distancias. Buendía non quere que en ningún momento poida escapárselle o partido. Volve a pista Nevena Dimitrievich.
máxima anotadora do Maristas Coruña. Estaba mirando na estadística que nas filas do Cortegada todavía non xogou ningún minuto Inés Lluvero, a xoven xogadora da canteira do Cortegada, e nas filas de Maristas Coruña, o que comentábamos que a Laiza Hernap non vai xogar este partido, esta xogadora estadounidense. Balón para Filgueira, entrou a canastra, rebote poderoso de Botana. Que ben gañou a posición aí Raquel Botana. Además estaba emparexada neste momento con Marta Losada, con Iria Losada, perdón. Máis grande ela. Fíxose grande na zona. Ataque de Cortegada. Moi ben. Falta de Ana Jiménez sobre Iria Losada. Aminou moi ben Carolina Bernardeco esa posición para recibir. E agardou que gañase a posición, que tivese os pés ben estáticos no chan para que un pequeño xesto da defensa, un pequeño desplazamento que neses cortes son moi habituais, non faga que eu perda o balón en canto recibo, non? Que teña moi ben agardado por Carolina para meter ese interior e agora anota ese tiro libre Iria Losada. O segundo tamén, 2 puntos para Cortegada, 5-4, 4-4. Volveu a pista tamén de Vegna Dimitrijevic, necesita o seu equipo. Recibe Botana, xoga con Filgueira, saen dos bloqueos, lado esquerdo vai recibir con moitas dificultades Carla Naya. 6 segundos indican os colexiados na posesión. Balón para Maristas Coruña. Naya, a pon con Botana para Dimitrijevic, que xoga de 3. Non, esta vez. Rebote para Gala Jorge. Contraataque. O ataque ya se ha transicionado de Cortegada. Dende a esquina. Triple de Marta San Martín. Máis 13. Esto empeza a ter cor negro, a ter cor do Cortegada, pero Ana Jiménez non quere que a final xa esa definitiva. 2 puntos, fantástica acción e moi ben marcando os pasos tamén. Sí, fantástica. Marta San Martín defendida por Dimitrijevic. Hai chispas nos cortes debaixo do aro. Gala Jorge a pedía Iria Losada, non aminou, se esgota o tempo sobre a bocina, non, rebote para Ana Jiménez, que quere correr, quere apurar o xogo. Dimitrijevic, importante este ataque porque pode intentar chegar por debaixo dos 10 psicolóxicos a entrada do último cuarto. Dimitrijevic na esquina para Filgueira, non, rebote para Gala Mestres, 20 segundos, mira o tempo Bernardeco. Vai xogar rápido. Agora Marta San Martín tampouco, a primeira. Iria Losada tampouco. 6 segundos. A ver se miran o tempo. A sube Ana Jiménez, se vai frear. Lanza de 3. Non. Tivo dúas posibilidades o Maristas Coruña de recurtar. Final do terceiro parcial aquí no Porriño. Mariscos Antón Cortegada 57, Maristas Coruña 46. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da jugar, deixate
De volta no Porriño, unha olla de rápidas estadísticas que nos din, Araceli. Que polo de agora Cortegada agora está llegando en tema de rebotes, non? En pérdidas, recuperacións están igualados, pero agora mesmo en segundas oportunidades en rebotes ofensivos e defensivos está un pouquiño mellor o Mariscos Antón Cortegada. E a máxima anotadora nestes momentos xa é Gala Jorge, 14 tantos para ela no seu casilleiro individual. Balón para Cortegada, a piques de perder, o perde, contraataque de Maristas Coruña. Filgueira, rápida, 2 puntos fáciles para Filgueira. Boa actividade defensiva do Maristas Coruña nestes primeiros intres do último cuarto, do cuarto decisivo desta final da fase de Liga Femenina 2 entre Cortegada e Coruña. O balón foise pola liña de fondo, era bo pase sobre Jakobska, pero a xogadora polaca non puido recibir ben. O intenta Bernardeco de 2, rebote para unha das máis pequenas do partido, para Marta San Martín. Bernardeco de novo, bloquea Jacobra, de 3, tampouco, pelexa polo rebote, Loureiro Chan. E finalmente o balón o capturou o Maristas Coruña. Andrea Pérez, boa finta, asiste a Lorena Lorenzo, pero está errada esta xogadora, hoxe non ten puntería. Unha mágoa porque podía poñer o partido un poquinho máis quente todavía, estes 9 puntos de distancia. E agora queren que as asistencias sequen a pista porque pode evitar calqueira tipo de dano despois de que se foran o chan na xogada anterior. Ven o equipo do Celta, que lembren, ás 8 vai disputar a segunda semifinal aquí tamén en Fegaba Televisión, segunda semifinal da Copa Galicia. Lembren, ás 8, Durán Maquinaria Ensino, Celta Fensa Zorca, dous equipos que o ano que ven xogarán a Liga Feminina Endesa. Curta o Maristas Coruña na esquina, Nevena, boa finta, fabrica ela mesma o lanzamento, rebote para Lorena Lorenzo, estaba soa agora Naya, de novo Lorenzo, intenta unha terceira opción de lanzamento. Estas son as cousas que ao longo do partido finalmente acabanse pagando. Sí, parece unha chorrada, pero agora Lorena colleron un rebote moi bo, o bote, o movimento que fixo non fixo que a súa situación mellorase de cara ao aro, non? Ás veces enredámonos nos mesmas. E doble cambio en Cortegada, vaise Carolina Bernardeco e Marta San Martín, entragar a Jorge Blanca Manivesa. Non está tendo día no lanzamento tripla de Loureiro, está en 0 de 5. Gara Jorge, interior para Loureiro, a consigue levantar, tampouco, rebote para Lorena Lorenzo, que ela mesma sube o balón. Nevena Dimitrijevic de 3, saiu con dificultades agora Filgueira, pero vaya mágoa porque es que se saiu de dentro. De novo Nevena Dimitrijevic xoga con Andrea Pérez, encara Loureiro, consigue sacar a falta persoal. Xa está para entrar de novo na pista Aminata Traoré nas filas do Cortegada, vai non facer tamén Carlota Velasco e Ana Jiménez nas filas de Maristas Coruña. 2 tiros libres para Andrea Pérez. A xogadora que eso está xogando na súa localidade natal, xa é unha coruñesa de adopción, está claro, leva pois dende os 18 anos ata o día de hoxe, naceu no 91, pois en torno a 13 anos máis, xa non sei cuantos, pero en Coruña. O certo é que ela é natural deste pobo que hoxe acolle durante todo o fin de semana a fase final da Copa Galicia 37 edición na o que é o baloncesto senior, esta edición especial de Liga Femenina 2. Un puntiño para Maristas Coruña, balón para
Cortegada, Loureiro con Jakobska, interior para Traoré y falta persoal de Maristas Coruña de Carlota Velasco, a xogadora Astur ex de Adva de Avilés, formada ali. Balón para Manivesa, que xa o pon en movimento, moitos minutos tamén sen Manivesa en Cortegada. Voltou agora a pista Traoré de 2, sen levantar os pés. Rebote para Andrea Pérez, que xa sube. E a mesma continúa, finaliza, acaba debaixo do aro, debaixo do soporte da canastra, pero consigue sacar unha falta persoal máis de Cortegada. Estas serán tamén de tiros libres. Falta a primeira de Cristina Loureiro. Máis tiros libres para Andrea Pérez, que na súa camiseta pon Porri. Si, antes no descanso fixeron por megafonía, non? Un chamamento, bueno, recordando que era xogadora daqui da terra. A mí encántame, porque son, aparte Copa Galicia, que é unha competición super emotiva para nós, non? En que te atopas con todas as compañeiras de diferentes equipos, bueno, é un previo, non? O comezo, e sempre fai moitísima ilusión voltar a casa. Antes dicías que leva moitos anos na Coruña, pero hoxe seguro que para ela xogar aquí na súa casa esta final de Liga Femenina 2 é moi especial. Convertido para Andrea Pérez. Lembren tamén que na semifinal entre Celta e Durán Maquinaria Ensino vai estar Paula Salinas, xogadora en edad junior, segundo ano no Celta, pero formada durante 16 anos, dende que naceu ata os 16 anos, aquí nas filas de Porriño Baloncesto Base, clube que organiza xunto a Federación Galega de Baloncesto e coa colabora do Concellalía de Deportes do Concello de O Porriño esta fase final de Copa Galicia. Precisamente Andrea Pérez levou un golpe, levanta a xogadora, non hai máis problemas, sen maior un golpe nas costas, levou a xogadora porriñesa. Ataque xa para Cortegada, máis 6, recurtou distancias o Maristas Coruña ata 13, foi o máximo punto de extensión, parcial de 7-0, agora parcial de Maristas Coruña. Parece que non lle preocupa a Álvaro Fernández esta situación, pero o certo é que pasamos do 57-44 ao 57-51. Si, está tendo mala sorte agora Cristina Loureiro, fai uns movimentos fantásticos debaixo do aro, pero xusto no momento de finalizar non están tendo tino. Iso é o que está facendo que moi pouquiño a pouco, penso que máis por demérito do Mariscos Antón Cortegada que non por méritos do Maristas, pois están a 6. Balón para Lorena Lorenzo. Finta lanzamento o Maristas Coruña. Pase, fantástico pick and roll aí xogado. 9-0, parcial aberto. Vaya asistencia que fixa agora Ana Jiménez a Porri, a Andrea Pérez, porque foi de moito talento esa asistencia. Sí. Están combinando moi ben ese bloqueo de continuación, están vendo eso que comentábamos antes, que as xogadoras de Cortegada fan cambios en todos os bloqueos, entón as xogadoras de Maristas tamén teñen que ver por onde pasan ese bloqueo, como continúan, e esas ventaxes están mirando moi ben. Agora a finalización fantástica. De feito acaban de se meter en partido, son 6 minutos nada máis e 4 de diferencia, o partido está totalmente aberto. 9-0, parcial aberto para Maristas Coruña. Nos gusta que haxa final, que haxa emoción ata o final, que gañe o mellor, por suposto, que disfrutamos, sigamos disfrutando da maxia do básquet galego, ademais, aquí na Fegaba Televisión, en YouTube, en directo, co equipo de RS Provídeo, como sempre, facendo un fenomenal traballo con Rafa Sabugueiro o mando. Balón para Mariscos Antón Cortegada, o porá en balón en movimento Carolina Bernardeco. Pode subir un pouquiño incluso en intensidade defensiva Maristas, tendo unha soa falta do que resta de partido. De feito, Carlota Velasco non está deixando nin respirar a Carolina Bernardeco, con moitas dificultades a piques de roubar a xogadora asturiana. Porá o balón en movimento o Cortegada. Manivesa, que tamén voltou a pista. Xa están casi que os 5
no Cortegada prácticamente definido o 5 que vai rematar o partido, porque poucas titulares xa nos faltan, incluso que mellor quere xogar xa con Traoré e Jakobska, probando situacións que poidan ter no futuro. Circulación do exterior do Coruña. Querían de novo xogar por dentro, 2 contra 2, e a continuación indicou o colexiado. 14 novos segundos no reloxo do partido. O por ao balón en movimento Ana Jiménez, a malagueña, xoga con Andrea Alonso, finta o pase coa propia man do bote, intentou no levantar Ana Jiménez, consigue a lo menos sacar unha falta persoal e 2 tiros libres para a xogadora malagueña. Vai voltar Loureiro e sae Jakobska. Unha Jakobska que ten 4 faltas persoais. Quere reservar o mellor para eses 2 últimos minutos do partido. Primeiro non. Agora é complicado, non, tomar ese tipo de decisións porque quedan 5 minutos, vas 4 arriba, reservas, non reservas. O tempo dirá, non? O tempo de partido despois ao final darache ou quitarache a razón como adestrador. E agora, non é agora, espera un pouco máis. Sí, é certo. Para dentro, Jiménez, pero opta por xogar con Nevena Dimitrijevic. Triple de Dimitrijevic, 12-0 para Maristas Coruña, que non quere dicir a última palabra, quere pelesar. Se pon só a un balón para Manivesa, bloquea Loureiro. Ben defendido agora, moi agresiva defensa do Coruña. Bo pase para Traoré, o recolle o barre Loureiro, que andaba por ali. 2 segundos e zona, 3 segundos na zona. Ten que dar Iris Díaz a colexiada do partido, poñer calma o que banquillo. estaba todo o banquillo pedindo os 3 segundos da zona. O pitou Cristian Avalo debaixo da canastra, pero o certo é que estaban xa con moita presión. De 3 Andrea Pérez para porse por diante. Bon rebote de Ana Jiménez. De novo Dimitrijevic. E agora para os colexiados o partido. Van a falar coa mesa algo relativo a posesión, o mellor que baixa a segundos de posesión, van a baixar a 9. A 9 consideran que lle restan agora mesmo o Maristas Coruña para intentar porse por diante de novo. Dimitrijevic con Lorena Lorenzo. Balón para Ana Jiménez, 4-3, bo roubo de Blanca Manivesa, meteu a man no momento preciso a Ferrolá. Quería xogar contra Traoré, que está un pé dentro, un pé fora, da zona. Bernardeco. Seguen os 2 equipos en defensa individual, non miramos ninguna zona neste partido. Loureiro pintou cara a Jorge, o levanta. Como conseguiu levantar con moitas dificultades, vaya canastón. Si, eu me estaba extrañando que non lle chegara o balón porque estaba sendo defendida por Nevena Dimitrijevic, a diferencia é clara, pero finalmente si o fixo. Rompeu o parcial de 12-0 a canastra de Gala Jorge. Trocos no Maristas Coruña, volven Filgueira, volve Botana. Entendemos xa que tamén Fernando Buendía quere por toda o carne no aquecer a tope. Ana Jiménez xoga con Andrea Alonso. Raquel Botana sae do bloqueo. Dimitrijevic recibe diante de la cara Jorge. Se esgota o tempo tamén sobre a bocina prácticamente o chifre. Non tocou o aro. Si, consideran os colexiados. Quedou na parte de onde privia o balón. Dimitrijevic de novo con Andrea Pérez de 3. Tampouco. Tivo eses ataques agora Maristas Coruña, tanto para porse por diante como para agora empatar, e non anotou despois da boa racha. Sí. Despois do 12-0, respira un pouquiño máis Mariscos Antón Cortegada. 3 minutos tan só para o final do partido. Lembren que isto é a gran final da Liga Femenina 2. Aquí hai un título en xogo. Pasarán a historia tamén.
o Cortegada que foi un gañador de trofeos no seu momento da Copa Senior. Agora mesmo sonando a fase de Liga Feminina 2. A perde Traoré. Recuperou Figueira, falta persoal e serán 2 tiros libres porque o conxunto da Ría de Arousa está en bonus. Isto pode ser un hándicap importante para estes casi 3 minutos que quedan de partido. Cortegada xa está en bonus, a partir de agora cada falta serán 2 tiros libres. Maristas ten que ser intelixente. Penso que no último ataque non o foi moito, non? Nestas alturas de partido ti xa sabes que foi o éxito que te levou a poder estar competindo o partido a 3 puntos, non? De distancia. Entón, tes que seguir, non? Nesa liña. Se sabes que o éxito veu xogando dun xeito, pois deben seguir así. Moitos tiros libres errados nas filas de Maristas Coruña. Agora anotou un Eugenia Figueira e se pon a 2 puntos o conxunto coruñés. Loureiro xa xoga con Bernardeco, ábrese espacio, a propia xogadora bloquea Jakobska, penetra Bernardeco, pase de costas. Moi ben Raquel Botana, como pechou rapidamente esa continuación para robar ese pase. Dimitrijevic de 3, tampouco, rebote, falta que empurra Andrea Pérez, a súa defensora, consideran os colexiados do partido. E a quinta de Andrea Pérez, Porri, que marcha na súa casa, expulsada por faltas persoais. Era que querería xogar canto máis minutos aquí neste pabillón que a veu crecer. Entra na seu lugar Carlota Velasco, según entra na pista xa vai a defender a Bernardeco. Sube o balón a xogadora portuguesa, bloquea Gara Jorge, falta persoal de Carolina Bernardeco, celebrada por Buendía, que estaba justo enriba, e técnica ante as protestas de Álvaro Fernández. Protestaba, dicíalle que el consideraba que lle fixeran 2 faltas sobre Carolina Bernardeco na subida de balón en campo defensivo e que despois a primeiro contacto que tivo de ataque pitoulle Iris, non o dubidou e pitoulle falta técnica. Un tiro libre da técnica para Nevena Dimitrijevic. Incluso moveu os pés despois de lanzar. Errou. Balón de novo para Maristas Coruña, porque lembro fora unha falta persoal en ataque de Bernardeco. Foi a terceira, por certo, da xogadora portuguesa, agora mesmo ameazadas por faltas. Perdón, foi a cuarta de Bernardeco. Nas filas de Cortegada están ela, está Blanca Maniguesa con dificultades entón no que é a dirección de xogo, porque están as dúas con 4. De novo errou Dimitrijevic, conseguiu o rebote Raquel Botana, lo quiso levantalo e houbo falta persoal. Vai volver tamén Iria Losada para estes 2 minutos ante substitúe a Jakobska. 2 tiros libres para Raquel Botana. Bota convirte o primeiro. Ollo, porque o partido pode empatarse a tan só 1,51 segundos. Tampouco o segundo. Balón para porse por diante o conxunto coruñés. Intentou no Dimitrijevic, rebotea Cortegada, sae moi rápido o ataque, invierte Bernardeco, só de 3, non. Mal lanzamento de Carolina Bernardeco, pero Cortegada capturou o seu rebote, está moi encima agora Filgueira do seu par en defensa. Bernardeco penetra canasta, levas un golpe, falta persoal clara das filas de Cortegada, de Coruña, perdón. Falta de Eugenia Filgueira. E a terceira vai ser da valente escolta coruñesa, moi veterana tamén,
outra xogadora que pasou tamén por unha como a Marina Feijó, tamén estivo lesionada no seu momento. De longa duración, que mérito teñen estas xogadoras cando É importante que se dean conta que as lesións son parte da vida do deportista. É moi complicado de facerlle ver iso aos xogadores, pero é moi importante de que o vexan, porque pensan que sempre son a outros, e que cousas pequenas, e cando chegan estas lesións de longa duración é complicado, non? Mentalmente. Bernardeco convirte os 2 tiros libres, máis 3 para Mariscos Antón Cortegada. Sube Botana, sae do bloqueo Velasco, defendida por Bernardeco, moita actividade tamén de Bernardeco. Boa defensa tamén de Gala Jorge. 5 segundos para que remata a posesión, ten que lanzar dende moi lonxe, non Dimitrijevic, e hai falta persoal antes de que remate a posesión, indicada por Iris Díaz. Falta persoal de Mariscos Antón Cortegada, e ollo porque a quinta de Blanca Manivesa. Falta moi importante para este último minuto. A Ferrolán vai seguir o banquiño a descansar xa definitivamente, porque non poderá voltar, que ten faltas persoais. 5, 2 eliminadas nas filas de Mariscos Antón Cortegada. Eso pode ser un handicap de cara a unha posible tempo extra, porque lle faltarían 2 xogadoras tan importantes como Blanca Manivesa e como Jakobska, segundo. E Carolina Bernardeco con 4 faltas. Si non, a Cortegada non lle interesa nadiña ir a prórroga. Se pon a un Tanso Maristas Coruña, 6-1, 6-0. Bernardeco a sube, xoga con Losada, o balón retorna a Losada, a bota, xoga ahora con Marta San Martín. 5 segundos, 4, penetra Bernardeco, non pelexa polo rebote, o ten Dimitrijevic. Elevamos unha minutada con Cortegada por detrás. E a ver agora. Penso que outro problema tamén co reloxo de posesión. Co 24. Uno máis, sí, xusto. Que empezou tarde a contar, foi o mesmo que polo que parou anteriormente Cristian. Lembren os árbitros Cristian Avalo e Iris Díaz, do Colexio Galego de Árbitros. O por a balón en movimento Carlota Velasco, perdón. Ataque para Coruña, quere porse por diante despois de unha serie de minutos moitísimos por detrás. Dimitrijevic con dificultades con Eugenia Filgueira, abre para Ana Jiménez de 3. En que momento convertiu o lanzamento tripla a xogadora malacitana para por diante a Maristas Coruña. 6-1, 6-3, tan só 20 segundos con 7 décimas o que indican o marcador. É todo por decidirse, Araceli. Todo por decidirse, partido super emocionante que viamos como... Aparte, é que sigo insistindo, que Nevena é unha base fantástica para este Maristas. É fantástica porque controla en todo momento o ritmo do partido, porque é capaz de ver onde están as ventaxas das súas compañeiras, os tempos, e agora pareceme super aceitado, levabas a varios ataques que Ana Jiménez non tiña unha presencia grande na finalización do ataque, e sen embargo recibe este balón que tampouco me sorprende, porque penso que fixo un partido fantástico a xogadora de Maristas, e 2 puntos por diante Maristas a falta de 20 segundos escasos. Ana Jiménez suma xa 14 puntos no seu equipo. Nevena Dimitrijevic suma 18. Lembren que tenen expulsada por faltas persoais a Andrea Pérez, que é a terceira máxima anotadora con 10. Nas filas de Cortegada, a máxima anotadora Gala Jorge 16, e logo Manivesa, que tamén está expulsada con 11 puntos. Balón que pon en movimento Cortegada. Presiona toda a pista Maristas. Que lembren, pode dar unha falta persoal. Ten 3 no casilleiro. Balón para Marta San Martín con Bernardeco. Sai do bloqueo San Martín, Gala Jorge. Falta persoal de Filgueira
a tan só 6 segundos e 8 décimas para rematar o partido. Cuarta personal de Eugenia Filgueira e a que disporá de 2 tiros libres será Gala Jorge. Aí rápido Fer Buendía chamando a Lorena para pechar ben o rebote e meter a xogadora máis potente que ten agora, non? Para pelexar e asegurar o rebote do tiro libre. Penso que foi un erro por parte de Maristas esta xogada. Gala Jorge, como ben acababas de dicir ti, é a xogadora máis valiosa por parte de Cortegada e recibiu coa súa defensora por detrás no centro da zona un pase de 8 metros. Empate no partido, empate a 63 porque Gala Jorge anotou o seu punto número 18. 63, 6 segundos e 8 décimas no marcador. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. 6-3, 6 segundos 8 décimas. Balón para Maristas Coruña, con todo por decidirse nesta final da fase da Liga Femenina 2 entre Mariscos Antón Cortegada e Maristas Coruña. Estivo máis 13, 5-7, 4-4 o conxunto Vilá Garcián, pero o certo é que Maristas Coruña en ningún momento tirou o pano o chan. Agora ten a posibilidade de gañar o partido. Están á espera os dous equipos de Liga Femenina Endesa para disputar a segunda semifinal, pensando a ver que pasa, que non queremos estirar o quecemento durante 15 minutos máis facilmente. Imos ver se funciona a pizarra. Filgueira con Dimitrijevic, cambios defensivos no Cortegada, penetra Dimitrijevic a canasta e sobre o chifre. Tan son 9 décimas restan no partido sobre o chifre do partido. Realmente, bueno, o chifre porque parou o árbitro, quero decir, sonou a bocina, pero certo que o árbitro para uno. 9 décimas tan só, vaya canastón de Nevena Dimitrijevic. A que creemos que claramente a xogadora do partido, non? Moi ben xogado, esa pizarra funcionou, fixeron ese par de bloqueos, foi quen de sacar a esa defensora para deixar ese espacio dentro e poder con esa penetración conseguir esa ventaxe agora mesmo de 2 puntos, a ver se é capaz Cortegada polo menos de facer un último tiro, porque con 0-9 é recibir e tirar, non hai tempo para máis. 6-3, 6-5, vaya canastón de Dimitrijevic, que fíxate, con esta canasta precisamente é a máxima anotadora do partido con 20 tantos. Non sei en temas valorativos nestes momentos, pero o certo sí que é a xogadora máis decisiva, 7 puntos no último parcial. Balón para Cortegada, 9 décimas no reloxo de posesión. Tan só recibir e lanzar. Calqueira outra cousa será prácticamente fora de tempo. Marta San Martín, moitos bloqueos, sae recibir Bernardeco, lanza de 3, curto, e final, victoria para Maristas Coruña. Victoria moi disputada, partido de moitas alternativas. E o equipo que chegou con escasas 40 minutos, 30 minutos o partido, o parquet lévase a gran final de Liga Femenina 2. Así foi un gran partido, Araceli. Un grandísimo partido. Penso que estes dous equipos van nos dar moitísimas alegrías este ano en Liga Femenina 2. Felicidades ao Maristas de Coruña por este título de Copa Galicia dos equipos de Liga Femenina. E moita sorte os dous nesta tempada que comeza a vindeira semana.
Vamos a esperar tamén a que se faga a entrega dos trofeos desta final entre o conxunto coruñés e o conxunto de Vila García de Arousa, porque lembren que isto que foi unha final directa, porque este ano, lembren, a Liga Femenina 2 ten dous equipos en Galicia. Na categoría superior temos tamén o Arsilen Challenge, e logo na Liga Femenina Andesa a Marisca, a Durán Maquinaria Ensino, a Celta Femsa Zorca e a o Baxi Ferrol, o que felicitamos de novo polo gran triunfo onte ante o Bagliatella de Italia. Moi emocionante a charla previa do partido de Lino. Onte nas redes estaba todo el mundo comentando, non? Emocionante porque Lino é de Ferrol, emocionante porque leva o equipo da súa cidade a competición europea, porque Ferrol sempre estivo aí arriba co AR antiguamente, non? E agora que este aí arriba en unha competición europea co equipo feminino da cidade ten que ser un auténtico orgullo por parte do clube, non? Felicidades e os nosos parabéns, a disfrutar desta tempada, que non esquezan disfrutar do que están a vivir as xogadoras este ano na cidade de Ferrol. A foto de lembranza para o Maristas Coruña, campeón da Copa Galicia na fase en Liga Femenina 2. Veremos agora mesmo a entrega dos trofeos. Van facer a entrega Julio Bernárdez, presidente da Federación Galega, Susana Fernández Ciuza, da propia Federación Galega, Susana García Senra, e o alcalde de Porriño, Alejandro Lorenzo. Van a ser as persoas que entreguen os trofeos, en especial o de campeón da Liga Femenina 2 a o Maristas Coruña. Imos comenzar coa entrega dos agasallos para os dous equipos. Primeiro seguramente será o Cortegada. Vicepresidenta da Federación Galega de Baloncesto, doña Icía Alcalde, presidenta do Porriño Baloncesto Base. Tamén está presente Ramón Esteves, presidente do Cortegada. Icía Alcalde, de presidenta do Porriño Baloncesto Base, clube organizador desta fase, e Rodrigo Lorenzo, no Porriño, celebrada no Porriño neste ano 2024, os trofeos, presidente do Cortegada. Primeiro se entrega os premios os oficiais de mesa e os árbitros. Lembren, o partido foi arbitrado por Cristian Avalo e Iris Díaz. Comisario do partido, Hugo Pérez Valterra. Vamos a entregar a xogadora a MVP, o premio MVP. Pois o premio é para Gala Jorge García do Mariscos Antón Cortegada. A xogadora terminou con 18 puntos de anotación, pero é a xogadora con máis créditos. E a presidenta do Porriño Baloncesto Base vai lle dar entrega do trofeo. Vai haber evidentemente retraso no comezo da semifinal entre Durán Maquinaria Ensino e Celta Fensa Zorca. Prácticamente estamos na hora do comenzo. Entendemos que haberá un retraso. Seguimos, continuamos despois deste premio da MVP do partido de Gala Jorge. Vamos a entregar agora o segundo clasificado. Premio agora o segundo clasificado para o Mariscas Antón Cortegada. Saen a pista Cristina Loureiro e Blanca Manivesa, serán as co-capitanas. Entrega Susana García Senra, vicepresidenta terceira
da Federación Galega de Baloncesto. O premio de subcampeoas a Ferrolá máis Blanca Manivesa, a Ourensá, Cristina Loureiro das filas do Maristas Antón Cortegada. Bo partido que realizaron como caíu o equipo, ¿no? Despois desde máis 13 que estiveron dominando. Sí, penso que Álvaro ten que estar contrariado, non? Por dicilo dun xeito suave. Inda queda unha semana, pero penso que realmente deixaron escapar o partido. Tiñan controlado, tiñan claro cales eran os seus potenciais, pero non souberon. Maristas xogou un partido fantástico e os últimos minutos, como ti ben dixeches, non deixouse ir no último cuarto. Inda con esa diferencia non deixou perder o partido xustas vencedoras. De facto está na segunda, un discreto segundo plano o adestrador. Entrega de premios os campeoas desta Liga Femenina 2 na Copa Galicia, o Maristas Coruña, a Laizna Nap, que hoxe non xogou, Nevena Dimitrijevic, Marina Feijó, Carla Naya, Lorena Lorenzo, Eugenia Filgueira, Sonia Bra, Raquel Botana, Andrea Pérez, Carlota Velasco, Alba Mateos, Ana Jiménez, todas adestradas por Fernando Buendía. Noraboa, parabéns o equipo coruñés, vencedor desta Copa Galicia na súa fase final. Vai entregar o premio creemos que vai ser Julio Bernárdez, presidente de la Federación Galega, e Alejandro Lorenzo, alcalde de Porriñés. A Porriñesa entrega do trofeo de campeoas de Liga Femenina 2 da Copa Galicia a Maristas Coruña. Recollo premio a Andrea Pérez Alonso, Porri na súa camiseta, nas súas costas, campeoas deste trofeo. Parabéns, noraboa ao conxunto coruñés. Xa termina a charla entre Alejandro Lorenzo e Andrea Pérez, dedica a Marina Feijó e a Eugenia Figueira, que son as coruñesas de sempre deste clube. Copa o ceo do pabillón. Noraboa, Maristas Coruña, campeoas, fan a foto de rigor. E despois da entrega de trofeo da foto conmemorativa, ímonos despedir, un bocadinho de descanso para a seguinte semifinal, segunda, lembren, da Liga Femenina Andesa. Moitísimas grazas, Araceli. Un placer, Nano. En menos de 20 minutos continuamos aquí en Fegaba Televisión para ver a segunda semifinal. Sean felices. Ata dentro dun bocadiño. Canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada.